Unha empresa galega acaba de presentar un equipo grazas ao cal é posible que os mariñeiros eliminen o anisakis do peixe no propio barco. Este sistema, que contou co apoio na fase de desenvolvemento do Goberno central, garante o exterminio completo deste parásito que pode chegar a provocar graves reaccións anafilácticas. Dende a Sociedade Protectora de Anisakis de Compostela poñen o berro no ceo con este novo invento e reclaman a consideración do parásito como animal de compañía. Tras 2 anos e medio de investigación, unha empresa galega acaba de presentar un equipo que permite aos pescadores eliminar o anisakis na propia embarcación. Ademais, este sistema depura todos os residuos orgánicos procedentes da limpeza do peixe, polo que evita a contaminación das augas. O anisakis está considerado como un dos peores parásitos marinos e pode provocar graves reaccións anafilácticas na poboación. A Sociedade Protectora de Anisakis de Compostela sae na defensa destes perigosos seres vivos. A ver, hai moita xente que di que o consumo de anisakis pode dar lugar a reaccións anafilácticas. Normal, o anisakis é grego, pero se non queres que che dea reaccións anafilácticas, non o comas. En Corea comen cans, aquí anisakis. Pois para nós o anisakis é un animal tan valioso como un can. É iso que reivindicamos. Este colectivo está a experimentar con estes parásitos para lograr que o anisakis sexa un animal máis de compaña pro ser humano. Eu teño toda unha manada de anisakis na miña ganeñeira, pois prácticamente a comida que comen. Pois eu fago un preparado ecolóxico que teño no meu xardín, un concentrado de flor de toxo. E despois, pois ocasionalmente, damoslle un pouco uns percebes que lles gustan, gulas, tamén as comen moi ben. E quedan uns anisakis sanísimos, gorditos, transparentes, unha cousa preciosa. O problema do home co anisakis reside na falta de comunicación, xa que estes bichos están dotados dunha psicoloxía clásica. O máis importante para comunicarse cun anisakis, para transmitirlle a súa enerxía, é ter en conta que a psicoloxía do anisakis está en grego. Entón, ti, calquera cousa que lle queiras dicir, pois te que dicir en grego, o sea, séntate, alispitis, ¿no? Bos días, calimera, o típico. A protectora compostelana dispón dun bo número de exemplares por se vostede quere adoptar un anisakis. Iso sí, existen unha serie de regras para o correcto coidado do parásito. Facemos unha selección moi dura, moi rigorosa para saber que os nosos anisakis, que nós temos na nosa asociación, que llevemos dar unha familia responsable. Porque despois ves no telexornal noticias de nena de 3 anos atacada por anisakis. Non. A xente que teña un anisakis ten que ser responsable, educalo, pois como se educa un anisakis, e coidalo sobre todo. Porque un anisakis, no fondo, é un animal que pode ser mortífero. Pero se o sabes educar ben, é un animal maravilloso de compañía que lle pode alegrar a vida a moitísimas persoas.